A telemedicina avanza no sistema galego de saúde. Aínda así, dende o Sergas quixeron aclarar hoxe que a atención primaria continúa aberta e accesible para toda a cidadanía. Neste sentido, a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés traballa para mellorar os fluxos de acceso nos centros. Para conseguilo, os profesionais están tratando de reorganizar o traballo dos equipos de persoal de servizos xerais e administrativos. Ademais, esta área está dotando tamén de máis recursos aqueles espazos onde se precisa. A atención primaria está aberta e accesible, que soamente modificouse o acceso tanto en canto existe unha consulta telefónica previa, que pode ser por sí mesma resolutiva ou precisar dunha citación presencial ao paciente que fan os propios equipos de atención primaria de maneira programada. Polo que seguimos insistindo aos cidadáns que chamen aos seus centros de saúde para realizar todas as xestións que non precisan presencia física no centro, como pode ser solicitar unha cita. Que soamente acudan ao centro as persoas xa citadas neste modo ou que precisen recoller algunha documentación ou atención urxente. Deste modo, evitaremos tanto as aglomeracións nas salas de espera como as colas nos centros de saúde. O vindeiro 13 de outubro arrancará en Galicia a campaña de vacinación contra a gripe. Neste eido, e co obxectivo de evitar aglomeracións, dende o Sergas fan fincapé na importancia de pedir citas previas. Reseñar a importancia de chamar o teléfono de cita previa e non o teléfono de información do centro de saúde, xa que neste temos unha serie de ferramentas como son o IVR, que é a resposta por voz interactiva, a centralita e o propio persoal administrativo que axilizaría a citación. Aínda que a campaña de vacinación da gripe iniciarase o vindeiro 13 de outubro, o sistema de citas previas poñerase en marcha o día 6.